En Cerdedo Cotobade hai canteira de campaneiros. Aí tedes a Leo de 15 anos, tamén está Juan, Sergio e Mateo, todos campaneiros. E quero que vos fixedes aí en Mateo, que é o máis pequechiño, aí o tedes con 12 anos. Mirade como atende as instruccións fite para os máis maiores, mirade como mira para eles para non fallar en absoluto. Que gustazo de imaxe e de son. 4 campaneiros ben noviños e, sobre todo, orgullosos de manter con vida esta tradición tan bonita, canteira de campaneiros. Que ven falar disto, Rocío? Dende logo que si oíches, dá gusto velos, pero é que eles disfrutaron dese repenique das campás dende moi pequeniños, porque os levou o seu pai ou algún familiar, subiunos aí ao campanario e xa dende cativos lle encantou. Agora, como dices, están orgullosos de manter este oficio vivo, pero eles non lle poden dar todo o tempo que quixeran, oíches, porque claro, teñen escola, teñen clases extraescolares, entón o que fan é aproveitar cando teñen as vacacións do colexio. Que fan? O seu mellor plan, ir á praia fluvial e despois subir ao campanario. E así é como son as campás aquí na igrexa de San Xoán de Cerdedo. Leo, primeiro de todo, contame que toque estabades a facer. Pois agora estábamos facendo o toque de vísperas, que se soe facer o día anterior á festa, a noitiña, con fuegos, para anunciar que o día seguinte é a festa. No los tres, os meus dos compañeros que están aquí máis eu, pois xogamos tamén a fútbol. Vos xogades ao fútbol, dicís que podes dedicarlle menos tempo. Se tuveras máis tempo, estaríades aquí máis con Leo. Sí, porque, a ver, aparte de Leo, noso amigo, gustanos estar con él. A veciñanza é moi importante, porque como sempre hubo os campaneiros, é un honor, non? Lle gusta que soen as campanas a man e non mecánicamente. Toques que se facían pola mañán, que se chama o toque de alba, da noite o toque de ánimas, que eses toques xa non se fan. Eran toques para avisar máis ou menos de que a xente viñera dos campos, de traballar e eso, entón xa non se fan. Xa temos outra vida. Exactamente, porque xa todos temos un reloj, xa hai teléfonos para avisar. Mateo, por apariencia, penso que eres o máis pequeno. Sí, 12 anos. E que tal te sintes? Moi ben, porque ademais é pasar tempo cos meus amigos. Eu teño 13 anos. Empecé no verán de fai 2 anos. Viñamos aquí todas as tardes, despois de ir aí á playa fluvial, subíamos todos aquí a merendar. Mira que plan de bravo, Isto é de película. E a máis acompañado dos amigos. E na procesión, pois tocamos as campás cando podemos, porque tamén o do Divino Ceón temos que tocar coa banda a procesión, entón non podemos subir aquí arriba. O sea, que tocades na banda tamén? Sí, tocamos na banda de Cerdedo. Os 4? Sí. Campaneiros, tamén músicos, sois protagonistas nas festas. Bueno, sí. A que idade empezaste a aprender? Aos 5 ou 6 anos. 5 ou 6 anos. Estabas empezando a primaria e tamén primeiro de campaneiro tamén, non? Sí. Hai toques diferentes en cada igrexa. Dunha iglesia a outra vos pode variar hasta o toque de difuntos ou o toque de festa, entón é como identidade propia de cada iglesia. Xa nos conocemos fai desde que nacimos, porque nosos pais tamén son amigos, pasamos a maioría do tempo xuntos. E tú pensas seguir mentras poidas sendo campaneiro desta igrexa? Pois claro que sí. Sí. Mentras poida, vou seguir que me gusta moito.